Permiso. Sí. Pois moi bo día a todas e a todos e, como sempre, gracias por asistir a esta rolda de prensa. Coa xunta de portavoces celebrada hoxe concluímos con toda probabilidade as reunións deste período de sesións antes do parón de agosto. O motivo central foi a organización do calendario parlamentario de xullo. O noso obxectivo, e así se acordou, foi fixar unha data para unha nova sesión da Comisión do Leite que acordamos, iso sí, co voto en contra dos do non, que unha vez máis acordaron opoñerse tamén a isto, porque o tema dos prezos de leite é de enorme importancia, pero non tanta como para convocar unha xuntanza antes de agosto. Deste xeito, eu podo anunciarlles que o vindeiro martes, 28 de xullo, terá lugar a comparecencia de Unións Agrarias, a quen hoxe, por certo, quero trasladar as nosas condolencias polo pasamento de Javier López, secretario de Organización, Administración e Área Interna, persoa fundamental na organización e, ademais, enormemente querido polos seus compañeiros. Así que, dende aquí, o noso pésame para os compañeiros de Unións Agrarias, para todos os amigos de Javier López e, moi especialmente, por suposto, para a súa familia. Para nós era un obxectivo irrenunciable deixar este traballo encamiñado antes do peche de período de sesións e, sobre todo, para escoitar e dar voz a quen foi o impulsor e motor inicial desta comisión. Con esta decisión, este Parlamento creo que demostra así que as prioridades do rural galego son as que marcan a senda política e non ao revés. O sector lácteo non entende de paróns estivais e, por iso, esta comparecencia de Unións Agrarias é clave para seguir defendendo o que nos propuxemos dende o primeiro día. Garantir precios xustos na orixe e asegurar o futuro das nosas explotacións gandeiras. Este traballo queremos seguir facendo en un clima de absoluto consenso, con vontade de entendemento. Fomos quen de acordar un plan de traballo conxunto entre os grupos e con esa mesma filosofía de diálogo e unidade queremos retomar a actividade de cara ao vindeiro mes de setembro se produce algunha modificación no talante escasamente conciliador de algún dos grupos desta Cámara e hai un cambio de filosofía coa chegada do outono. Lamentablemente, como decía, esa vontade de diálogo que desexamos non é colectiva. É unha mágoa que de esa mesma filosofía de entendemento non sexa posible nun asunto de identidade e de país como é a proposta de actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Porque mentras uns nos esforzamos en construir pontes, outros prefiren atrincherarse no sectarismo e na división. A semana pasada trasladamos aos grupos desta Cámara unha proposta formal para pechar un calendario de reunións de traballo arredor do Pacto pola Lingua. Pois ben, hoxe quero anunciar que xa recibimos a resposta de Democracia Ourensá e do Partido Socialista de Galicia, con quen manteremos mañá mércores unha primeira reunión conxunta para abordar o documento. Pola contra, do BNG non tivemos resposta algunha, polo menos ata hoxe. Volveron a autoexcluírse. Unha mostra absoluta e evidente da falta de interés por sentarse a dialogar cando se abordan os temas cunha sentencia fixada de antemán. O único resultado pois é ese, a confrontación e o non polo non. A man tendida do Partido Popular de Galicia choca unha vez máis contra o muro do bloqueo institucional do Bloque Nacionalista Galego, que hoxe, por certo, acaban de comprobalo, saca como bota unhas da manga para xustificar a súa incapacidade para o diálogo. As leis, os plans e as estrategias e iniciativas do Goberno debátense aquí, no Parlamento de Galicia, e que non busquen excusas, que non quere debatir no Parlamento de Galicia, simplemente non quere debatir. Hai que lembrar que estamos a falar dun plan da lingua galega que conta con 700 medidas concretas, un documento estratégico que fai un especial fincapé na integración lingüística dos novos galegos e na presenza do noso idioma na revolución tecnolóxica. Ademais, é un plan de país que conta cun aval técnico e institucional indiscutible. Está coordinado por un sociolingüista de enorme prestixio e foi acollido con esperanza, optimismo e chamada ao diálogo pola Real Academia Galega e polo Consello da Cultura. E por iso chama especialmente a atención a falta de altura política dos que pensan que o galego é da súa exclusiva propiedade. Os nacionalistas desbotaron un documento de 400 páxinas en menos dunha hora.
un novo récord de lectura rápida que debemos de apuntar ao nacionalismo galego. Dende o Partido Popular de Galicia témolo moi claro. A lingua non é patrimonio privativo de ningún partido político, de ningún. E por iso mantemos a nosa convicción de que a nosa lingua exixe unha política lingüística de consenso que nos permita afrontar os retos do presente e do futuro. A primeira resposta dos nacionalistas non estivo á altura. Agardemos que recapaciten. Con pouca esperanza, pero agardemos que recapaciten. Dende logo, o Partido Popular de Galicia vai seguir buscando ese acordo con xenerosidade, coa man tendida, e agardando a quen queira sumarse na reunión de mañá. Nos esperamos irnos ao verán coa sensación do traballo cumprido do labor ben feito e agardando os acontecementos, por certo, das vindeiras semanas, xa que as últimas noticias sinalan que a corrupción que rodea a Pedro Sánchez tamén está radicada no corazón mesmo do seu goberno, tal e como se puxo de manifesto coas declaracións dos coimputados Julio e Julito no caso do rescate de Plus Ultra, que sinalan directamente con nome e apelidos a José Luis Rodríguez Zapatero. O sinalan por ter recibido mordidas a cambio das súas xestións levadas no ámbito do Goberno de España, e sen cuxo concurso serían imposibles e polas que ademais foi premiado monetariamente o señor Zapatero. Eu espero que o verán sirva tamén para que recapacite a oposición sobre a súa actitude neste Parlamento. O espero e o desexo sinceramente. Sorprende escoitar queixas como que se escoitaron hoxe aquí sobre a capacidade de presentar iniciativas en sesión plenarias cando o único grupo que está renunciando a cotas de iniciativas que lle corresponden ata o de agora é o Grupo Parlamentario Popular. E volvo a repetir, así o estamos facendo ata o de agora. O bloqueo e a queixa creemos que non son útiles para Galicia e, por iso, a volta de verán, seguiremos a traballar en positivo para alcanzar acordos, a ver se é posible tamén desbloquear as institucións que hoxe están incompletas pola vontade de imposición, especialmente do Bloque Nacionalista Galego. Se alguén está disposto a abordar esta cuestión das renovacións dese órgano, aquí está a man tendida, e isto interpela directamente, por suposto, aos outros grupos que teñen a capacidade, especialmente o Partido Socialista. O gallá atopemos neles mellor disposición que acamosou ata agora un BNG que simplemente entende o diálogo como a imposición dos seus propios criterios. Nese contexto, pouco poderemos falar con quen entende de maneira tan deficiente o que ten que ser un diálogo vizoso. Pola miña banda, máis nada, quedo a vosa disposición para calquera pregunta ou aclaración sobre este ou calquera outro tema. Quería preguntarle sobre que le parecen as palabras do ministro de Facenda referíndose á Xunta en financiamento e na AP9, no financiamento, e que a Xunta ten unha posición victimista, e na AP9 que o que queda a Xunta é que le ponen un laciño á AP9. Bueno, vindo dun ministro me parece unha expresión pouco afortunada, pero se por laciño entende, que nos fagan o traslado desa infraestructura nas mesmas condicións que a fan a outras comunidades, queremos o laciño. Queremos o laciño da igualdade, queremos o laciño da xustiza, queremos o laciño do respeto e queremos o laciño da palabra cumprida, porque o que se nos prometeu foi unha AP9 galega e gratuita. E agora sorprende o señor ministro porque resulta que exiximos unha AP9 galega e gratuita. Esperaba que cambiáramos de opinión, como fixeron os seus compañeiros de partido, os seus socios de goberno. Nós non. Nós somos o Partido Popular de Galicia. Pedimos hoxe exactamente o mesmo que pedimos o día que acordamos por unanimidade neste Parlamento cal era as condicións nas que debía de traspasarse esa autovía. Alí estábamos e alí seguimos estando. Eu volvo a repetir, os que teñen que dar explicacións son os que cambiaron de opinión e que agora din que é poñer un laciño o que antes lle chamaban simplemente xustiza para Galicia. A reunión de mañá é unha única reunión por dous grupos? Nos mañán, sí, vamos a ver, a reunión de mañá é unha reunión evidentemente a que están invitados todos os grupos. E a reunión o que pretende é que abordemos, primeiro, saber se hai unha disposición para o diálogo, evidentemente, e se é así, pois poder facer unha serie de reunións abordando por bloques, por temáticas,
e poder concretar as achegas, ou se os grupos entenden que hai outra maneira de facelo, nos queren achegar algún documento, algunha cuestión, pois simplemente para abordar, digamos, como debemos de afrontar este diálogo que a nós nos gustaría pechar, evidentemente, antes. Volvo a repetir, decía antes, queremos irnos coa sensación do traballo ben feito. E se queremos empezar a implementar medidas á volta do verán, pois parece razonable que se nos fagan as propostas agora para que poidamos pechar algún acordo e empezar a traballar dende xa en setembro. Non. Nos ofrecemos mañán unha primeira reunión. Se os grupos queren manter sucesivas reunións, nos estamos encantados, xa para facer traballo concreto e falar de cuestións concretas. E se os grupos dan por finiquitada a vontade nesa primeira reunión, pois, bueno, teremos que saber. Eu non quero anticipar cal vai ser o resultado da reunión, pero non ofrecemos unha única reunión. Ofrecemos unha primeira reunión. Vostedes, no. Vostedes son periodistas avezados que levan moito tempo visto a estas roldas de prensa e, polo tanto, coñecen a miña, digamos, pouca simpatía pola negociación bilateral. O que de todos fálase entre todos. Nos convidamos mañán os grupos porque entendemos que o que estamos intentando é alcanzar un consenso e unha unanimidade, todos debemos saber o que opinamos cada un dos demais, e que non podemos entender o consenso e a unanimidade de outra maneira. E, polo tanto, nos ofrecemos reunións conxuntas e ali podemos debatir, porque aquí tamén é moi fácil vir a decir no que se concorda co Partido Popular e no que non se concorda co Partido Popular. E o resto entre eles están de acordo. Pois teremos que saber se hai posibilidades de que alcancemos un consenso onde todos nos sintamos adecuadamente representados. Iso é a búsqueda do consenso e iso non se pode alcanzar en reunións bilaterais e moito menos en reunións fora da Casa da Palabra dos galegos. Ridiculeces como pretender ahora levar o diálogo institucional fora do Parlamento teñen francamente moi pouco sentido. O Bloque Nacionalista Galego di que non van ir a ninguna reunión, que queren que o presidente da Xunta reciba a voceira nacional do MEI. É posible reformar o Plan Xeral de Normalización Lingüística, ou posible, pode facer a Xunta sen a participación e a negativa completa do Bloque Nacionalista Galego, do segundo partido? No, a pregunta é se o Bloque Nacionalista Galego capaz de representar a oposición galega sen ter a aquiescencia do Partido Socialista de Galicia e Democracia Ourensana. É que é unha maneira de plantexar o diálogo certamente curiosa. A señora Pontón ten que asumir definitivamente, xa pasaron un certo tempo, uns cuantos meses, cal é a súa posición na política galega, que a de lideresa do BNG, alo menos mentras así o permita a Unión do Pobo Galego. Non representa o conxunto da oposición, non representa a maioría do pobo galego e, dende logo, non lle corresponde a ela determinar en que momento o Parlamento de Galicia deixou de ser o foro adecuado para negociar todas as propostas políticas que se debaten neste país. Ou é que algunha vez algún plan, algunha lei, algunha proposición de lei, algunha proposta de lei debatiuse fora deste Parlamento. É unha tomadura de pelo. Se a señora Pontón quere falar do plan de normalización lingüística, mañán ten unha oportunidade e un foro. Ali a agardamos cos brazos abertos. E senón, o que lle pido é, se non vai axudar, polo menos que non enrede. Sei que é facer unha petición así un tanto sorprendente, pero non perdamos a esperanza. E voulle pedir que non enrede. Algúna cuestión máis? Desa expresión que utilizou vostede en vista de falta de pontes co Bloque Nacionalista Galego, fora de dirixirse ao PSOE en busca desos consensos, é posible un acordo para o vice valedor dos socialistas de Galicia? Non sei se é posible, dende logo moi desexable. E nós imos explorar. Volvo a repetir, tuvemos dúas ocasións para conciliar ese nome, ese nomeamento co BNG. E chegamos á conclusión de que o BNG considera que hai unha única persoa en toda Galicia que conta coas capacidades e aptitudes necesarias para desenvolver ese posto. Nós somos moito máis optimistas sobre a capacidade dos galegos. Estamos seguros de que hai moitas máis posibilidades. E, polo tanto, se o BNG permanece na súa negativa a negociar a renovación, neste caso,
da Xunta de Veloduría, pero tamén de outras institucións que están pendentes de negociación e das que se negan a falar mentras non se resolva este tema, evidentemente nos vemos na obriga de buscar outras posibilidades. E se as maiorías o permiten, pois evidentemente falaremos con outros grupos para poder alcanzar o consenso mínimo necesario para desbloquear esta situación. ¿Máis nada? Pois moitísimas gracias a todos.